O programa Rodela é un programa de voluntariado para acompañar a mulleres que sufren violencia de xénero. De alguna maneira pretendíamos vehiculizar ese potencial de voluntariado que hai no noso país de cara a unha nova forma de actuar contra a violencia de xénero. Entonces fixemos unha convocatoria pública, se sumaron 6 asociacións de distinta índole. Hai 2 asociacións de mulleres, hai 3 asociacións veciñais, unha asociación de inmigrantes, e todas estas asociacións nos prestaron a parte da xente que está traballando en elas, lles dimos formación en xénero e en novas tecnoloxías, e en este momento empezamos a facer os acompañamentos. Son 60 persoas voluntarias, hai homes e mulleres. Funcionamos en este momento en 5 cidades galegas, en Ferrol, na Coruña, en Lugo, en Ourense e en Vigo, e a Universidade de Vigo diseñou un portal que sirve para enseñarlle ao público que é o programa Rodela e o que estamos facendo, pero que sirve tamén para crear un foro de intercambio entre as persoas voluntarias que están facendo este traballo, e que sirve tamén para levar o que é a burocracia do acompañamento, o seguimento de onde hai incidencias, de que mulleres están acompañando, que nos permita que este traballo de voluntariado se faga con rigor e que se faga con seguridade, tanto para as mulleres que nos solicitan un acompañamento como para as propias persoas voluntarias que o están facendo. É un programa de voluntariado e, por tanto, en ningún caso pretende sustituir aos recursos especializados que como administración temos a obriga de poñer en marcha, e un programa de voluntariado e, polo tanto, non é retribuído. Pero o que sí que garantizamos dende a Xunta de Galicia, e iso é a novedade do programa, é que non ten custo económico para as asociaciones e as persoas que o levan adiante. Entonces, elas prestan o seu benfacer e prestan o seu tempo, que é un recurso limitado e precioso, e nos financiamos o programa e nos garantizamos que se fai con un rigor e unha seguridade grande. Unha das principais obxectivos que tiñamos cando empezamos a poñer en marcha o programa é que non estuvera restringido ás asociacións de mulleres, e fundamentalmente era que, porque queremos que os homes se incorporen activamente á loita contra a violencia de xénero, e ademais as enquisas que facemos entre a poboación demostran que os homes queren participar activamente, facendo algo máis que denunciar, como decía antes. En este momento hai moi poucos homes anotados ao programa, e hai reticencia por parte das mulleres voluntarias a que os homes fagan acompañamentos. Esa é unha realidade que tampouco podemos obviar, pero dende logo o noso obxectivo é que os homes participen no programa. O día 5 empezamos unha rolda de presentación do portal e do programa para a policía, para os servicios sociais dos concellos, os centros de información ás mulleres, etc. Eses van a ser os axentes que nos deriven mulleres, pero tanto a través da páxina web Rodela como a través do teléfono 24 horas, que é o 900 400 273, as mulleres directamente ou familiares das mulleres poden solicitar o acompañamento. Nos non vamos a tomar a iniciativa de ofrecelo a mulleres concretas, sino que esperaremos, polo menos durante unha temporada, a ver se hai demanda tanto de entidades que prestan servicio especializado como das propias mulleres. Nos parece que isto é unha aposta pola participación cidadá, é unha aposta innovadora porque non hai ningún outro programa a nivel de Estado parecido, máis aló do que pode ser algún programa municipal ou de asociacións particulares. Entonces, nos parece que pode colaborar a loitar contra a violencia de xénero e, sobre todo, a promover a autonomía das mulleres que a sufren.